Acabo de denunciar agora aquí, falamos o outro día incluso a nivel de toda a corporación, que nós de momento, é dicir, neste momento o goberno que está ostentando o Concello do Pino, neste caso todos os concelleiros do Grupo Popular, e se eu comuniquei tanto dos concelleiros do PSOE como os do Bloque, que de momento ímonos a quedar. Eu, cando reciba unha comunicación do Ministerio que me sanciona por non aplicar esta tasa, pois terei que aplicar aos veciños. As vivendas unifamiliares, é dicir, as que están, digamos, ben no rural e tal, pasarían dos 52 euros que pagan agora, pasarían aos 100 euros. E as vivendas que viven, digamos, que están enclavadas na zona urbana, sobre todo na vivenda colectiva, estou me referindo neste caso pois, a pisos e baixos e por aí, pasarían dos 52 agora aos 110. Hoteles, hostales, albergas, cafés, bares, restaurantes, eso pasan dos 125 euros, pasarían aos 600 e aos 800 euros. Pero a min isto pareceme unha barbaridade ter que pasarlle este recibo anualmente aos veciños. Entón, de momento, o que fixemos, e digo aquí, neste micrófono, sin medo ningún, foi tirar do freno de man e quedarnos con isto sobre da mesa. Anuncia aquí que ata que non chega un aviso real de actuación... Poderán decir, pois, está incumplindo. Bueno, pois incumplo, alguén me ten que decir por carta que incumplo. A min, cando me sanciono, porque non estou aplicando a tasa, tal. Porque estes concellos que aplicaron así, a la buena de Deus, un 10 euros, outro 20 euros, tal, siguen cumplindo igual que estamos incumplindo o Pino, que vamos incumplir o Pino.